Ola, que tal? Benvidos un día máis a Faladoiro, o programa de debate de Correo Televisión. Hoxe, nesta mesa, teño a 4 compañeiros xornalistas que xa lles presento de seguida para analizar a actualidade en Santiago, en Galicia, en España e queríamos falar tamén de Holanda e de Europa. A ver se nos dá tempo. Temos tamén por primeira vez nesta mesa a María Ovelleiro, que é directora do xornal, do semanario Sermos Galiza. Benvida, María. Hola, moitas grazas, un placer estar aquí con todas e todos vos. Pois esperamos que repitas, Moitas grazas. Ben, tamén Moncho Paz, que tal, Moncho? Moi ben, boa noite. E pola outra banda, Perozo, Xosé Antón Perozo, que tal, Perozo? Moi ben, boas tardes. E Carla Reyes. Que tal? Os outros tres, como ven, xa son veteranos tertulianos desta casa. Vamos a empezar por Santiago, como acostumbramos, e estes días foi noticia importante un pouco o cambio de rumbo que experimentou a instrución do caso Albia. O xuíz investiga tamén a un responsable, o máximo responsable de seguridade na circulación do Adif, e se abre unha nova vía, por posto de investigación, xa non só está centrada a única acusación que había agora no maquinista. Eu lles quería pedir, ainda que é un tema xurídico, fundamentalmente, pero unha primeira opinión, e despois, máis adiante, falaremos tamén un pouco das repercusións políticas polo tema da comisión de investigación. Perozo, tú como ves este cambio? Bueno, eu vexo este cambio que pode ser clarificador. Eu creo que non hai que terle medo ás investigacións neste tipo de accidentes. Non hai que terle medo porque se había un problema de seguridade, o máis probable é que ese problema de seguridade non fora unha cuestión intencionada, é dicir, non é unha cuestión, digamos, premeditada, ou isto premeditado no senso de que esa seguridade se tuviera conciencia absoluta dela. Pienso eu, quero pensar, pola inocencia de tanto de los técnicos como dos políticos. Por lo tanto, a mí me parece moi importante que haxa unha comisión de investigación política e que exista unha investigación técnica ata chegar ao fondo da cuestión. E se hai responsabilidades, esas responsabilidades deben depurarse. Eu creo que non hai que terle miedo ás investigaciones, porque de lo que estamos casi todos seguros es que ni los políticos ni los técnicos fan as cosas mal por facerlas mal. Poden facerlas por erros, por equivocación, ou, chegado o caso, se foi unha cuestión puramente económica, de que a seguridade estivera en esa situación, que eu teño as miñas dúbidas, porque, vamos, en un momento determinado, cando todo eso estaba facendo, bueno, estiven perto da vida política en ese momento, eu en ningún momento escoitei, ni se veu que houbera unha necesidade de recortes na realización da vía. E unha cousa evidente é, por exemplo, que veciños da zona siguiente de Angroi pideron un falso túnel como medida de seguridade nesa zona, e ese falso túnel existe, non? É dicir, que hubo peticións que eran de gran carestía e que non eran estritamente necesarias, pero eu teño a sospeita de que se hai algún problema, hubo un problema de seguridade, foi algo, a mellor, non exactamente ben advertido, ou un erro. Agora, depurar responsabilidades? Pois sí, é importante, tanto se son técnicas como políticas. Sí, María, como... Ben, a min o que me chama fundamentalmente a atención é que, bueno, durante 4 anos, ao longo de 4 anos, vimos como o Adif estivo botando de algún xeito balóns fora, simplemente aludindo ao maquinista como principal responsable deste sinistro, non? Cando o señor Cortabitarte, que ven de ser investigado, a figura que agora sustitúe a de imputado, foi o responsable primeiro e foi quen decidiu principalmente desconectar o sistema de seguridade RTMS e substituílo, digamos, polo ASFA. Este sistema RTMS era o que implicaría, digamos, o freado automático do tren, neste caso, e impediría
o accidente, tal e como apuntan as persoas expertas. Entón, bueno, pois chama un pouco a atención que esta persoa, que ademais era encargada de supervisar pois o risco bueno, pois a análise de riscos que tanto o xuiz como peritos botaron en falta, pois que non fose de algún xeito investigado con antelación, non? E a marxe disto, bueno, pois eu creo que a imputación ou a investigación deste alto cargo do Adif non debe servir pois para eludir que se leven a cabo outro tipo de investigacións a nivel político. Eu penso que a vía xudicial, que é a que dirime responsabilidades penais, non está rifada en ningún momento coa responsabilidade coa vía política, e que aí é onde hai que afondar. E o feito de que se investigue este cargo do Adif non quere dicir, e non ten que ser independente, co feito de que respondan de algún xeito os responsables últimos, os responsables e as responsables políticas, pois de todo o que aconteceu ao arredor do sinistro de Angrois. Sí, a ver, Carla. Yo considero que primero hay dos partes. Una parte en la que se refería Perozo con respecto a las comisiones de investigación. Yo realmente me da la impresión de que las comisiones, tengo la certeza casi, de que las comisiones de investigación poco sirven, ¿no? Y poco sirven las comisiones de investigación políticas en los parlamentos o en el Congreso, ¿no? Y de poco sirven, menos aún en un clima político como el que estamos. Yo creo que las comisiones de investigación tienen su razón de ser en un clima político normal, pero en este momento realmente yo no creo que con lo que escuchamos a diario de las sesiones en el Congreso de los Diputados, incluso a veces aquí en el Hórreo, pues sea un periodo normal en cuanto a política se refiere. Están pensadas para controlar a los partidos políticos y a los grupos políticos y a los cargos públicos, pero en este caso yo de verdad creo que no, y no es que crea que haya miedo, es decir, no creo que haya un miedo a una comisión de investigación, porque una comisión de investigación, es decir, más miedo se le debe tener a un juez que te puede meter en la cárcel, a una comisión en un parlamento, en un congreso, pues una acusación política y una dimisión como mucho, nada más, ¿no? Y algo que ya no que sucedió, que los responsables políticos yo sé ni que están en activo. Bueno, pero quiero decir que yo creo que no se trata de un tema de miedo. En este caso a mí me parece poco operativo que haya, por una parte, una instrucción de carácter judicial y que haya jueces que estén llevando esa instrucción, esa investigación con peritajes y realmente con una instrucción absolutamente técnica, porque el juez lo que está haciendo es llamando todo el tiempo a peritos, expertos que valoran, que preparan informes, etcétera, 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 que al mismo tiempo haya una comisión de carácter político. Me parece poco operativo. Si acaso hacer una comisión política posteriori, una vez que haya terminado el proceso judicial. De manera paralela no le veo mucho sentido, ¿no? Y menos una comisión política técnica, que no sé a quién van a llamar los diputados, ¿no? Van a llamar a los mismos peritos. Y que ni siquiera tiene competencias. Me parece una situación bastante absurda, ¿no? Y con respecto a la situación que se plantea, la nueva situación que se plantea ahora, vamos a ver, lo que hay es una imputación o una investigación, como queramos llamarla, nada más. Es decir, que el juez tiene indicios y que los indicios, pues ya sabemos cómo van el tema de los indicios en la justicia española, es decir, hoy tengo indicios y mañana dejo de tenerlos y entonces queda desimputada la persona. Lapidar mediáticamente, como se está haciendo un día sí, un día no, y titular como si realmente este imputado ya fuera culpable de todo, absolutamente de todo, y estuviera condenado, a mí me parece una exageración por nuestra parte, ¿no? Los medios que somos los primeros responsables. Por lo tanto, la situación varía en que hay, en lugar de haber un solo imputado por el caso, ahora hay dos, ¿no? Que es el maquinista y además este funcionario, este directivo de Adif, ¿no? Dejemos que termine el juez de hacer lo que tiene que hacer, ¿no? Porque estamos permanentemente juzgando en paralelo y eso no es bueno. Sí, e bueno, o feito é que esta persona e outros cargos do Adif xa foran, digamos, denunciados e non foran, nunca se aceptara a súa imputación, non? E agora, pois, bueno, o que pasa é que apareceu algún perito novo, un perito, sobre todo un deles, que é enxeñeiro, bueno, que é o que consideran máis independente, pois que sí, que podía ver que pode haber algunha relación ou que poden ter algunha responsabilidade, pois, digamos, os técnicos do Adif, non?
Mezclamos xa un poquinho todo por tamén o asunto da Comisión de Investigación, que xa tamén introduzo aquí agora Carla. E, Moncho, tú como da parte xudicial, supoño que hai que esperar tamén o proceso, non? Pois, non, é dicir, que eu coincido basicamente co que di Carla, non, de deixar avanzar a investigación xudicial, eso está clarísimo, pero creo que estamos ante unha boa nova, non solamente para a Asociación de Vítimas de Angrois, senón tamén para a sociedade en xeral, porque calquera accidente debe ser investigado. É dicir, se nos vamos a outra situación, esquezámonos por un intre deste caso, vamos a calquera outra situación dun accidente en cumprimento da legislación de prevención de riscos, pois hai unhas responsabilidades que se deben depurar, non? Eu creo que limitar esas responsabilidades, por exemplo, como se pretendeu nun momento a unha persoa determinada, como maquinista, que sexa o chivo expiatorio dunha situación que xa contemplaba un plus de peligrosidade, non? O que é o tema da curva, e tal, eu creo que aí debense chegar hasta as últimas consecuencias. É dicir, se te vas a un accidente calquera no ámbito das obras, no ámbito da prevención de riscos, ti pois acaba un pouco depurando esas responsabilidades pois hacia o coordinador de seguridade de saúde, hacia o máximo responsable da seguridade. Entón, a mí, vamos a ver, eu creo que estamos ante unha boa nova, non? De todo xeito, en este tipo de responsabilidades que creo que, bien, si hai elementos para que o tren poda frenar e todo, pues bien, a mellor tiñan que estar, eso lo saberemos. Pero hai unha cosa evidente, si mañán un autobús en unha curva peligrosa sáese, estrellase, morren as persoas que van dentro do autobús, o responsable é o chofer. Pero hai unha diferencia. A diferencia non é se a curva está demasiado cerrada ou non demasiado cerrada. A curva está, se é para entrar a 90, que entraste a 190. Tenemos un caso reciente donde murieron 14 o 15 estudiantes de Erasmus, ¿no? Creo que recordar que fue en Valencia o Alicante, ¿no? Sí, ¿no? Entonces, ¿qué pasa? ¿Xulgamos a todos los ingenieros de carreteras porque las cosas...? No. Todos non, é dicir, vamos a ver. Pero hai que limitarlo, digamos, ao pequeno universo. Claro, pero vamos a ver. Ao pequeno universo, neste caso, pois, o responsable de seguridade, derivar se hai responsabilidades ou non as hai, tanto técnicas como políticas. Pero, sí, pero en este, vamos, aquí lo que se está aprendendo, que puso María muy bien, muy claramente, que podería haber un mecanismo ou outro mecanismo, se optou por un ou se optou por outro, agora haberá que dilucidar se un era máis necesario que outro. E haberá que dilucidar claramente si esta... Eu non estou, cuidado, non estou botándolle todas as culpas ao maquinista, ni estou buscando, ni estou tratando de justificar se o trazado da curva era adecuado ou non era adecuado. O trazado da curva é adecuado para unha determinada velocidade. Xa partimos de aí. Si o tren entra a la velocidade adecuada, non hai ningún problema. A ver, eu creo que eso está claro. Porque eu paso por esa curva, agora todas as semanas, o cambio foi porque houve un perito que dixo que non se fixera evaluación de riscos e algunhas das empresas adxudicatarias desa obra tamén parece ser que o advertiron. A ver, todo isto está para investigarse, non? Está para investigarse. Si sai a luz, toda presunción. Claro, todo eso. Entonces, bueno, non sei, que se investigue, a veces se fala razonable. Del pobre hombre que iba conducindo, se fala como chivo expiatorio. Non, aí hai unha responsabilidade evidente de mala xestión do seu traballo. Eso é evidente. Eu aí sí que concordo en que, a ver, eu creo que a imputación tampouco debe servir para que se eludan as responsabilidades que puderon ter, bueno, pois as persoas, digamos, os cargos públicos... Non debemos de considerar, colleron a este persoaxe como chivo expiatorio. Non, para nada. Ese evidentemente é o primeiro culpable da Eu de feito concordo nas reivindicacións. Que non hai dúbida. Sí, por moito que dura, porque non falemos de como se fala habitualmente, colleron de chivo expiatorio como se con eso se estiveran ocultando cousas. Ao mellor sí, pero non é un chivo expiatorio, é culpable de unha situación. Sí, a ver, esa polémica se zanja de una manera bastante rápida, ¿no? Pero quiero decir que la pregunta que te haces es, vamos a ver, si con ese sistema
del que estabas hablando se hubiese evitado este accidente, aunque el maquinista hubiese superado la velocidad, pues probablemente no. Es decir, la causa primera y no exclusiva, a lo mejor no exclusiva. Indica que o sistema RTMS tería freado automáticamente a máquina, entón, pois, até aí, eu creo que, a ver, eu creo que a vía política é independente da vía judicial, e creo que ten que abrirse o que reivindican os familiares e as familiares das víctimas, e eu creo que é algo que os responsables políticos pois teñen que estar aí apoiando as vítimas. Entón, neste caso, eu o que non entendo, máxime despois do apuntado pola Unión Europea, non? Que puxo en evidencia, digamos, de alguna maneira, o Estado español puxo en evidencia tamén todo o ocultismo, a falta de transparencia, a falta de independencia que houbo arredor da comisión de investigación. Sí, só tes que ir o único informe que emitiu Bruselas ao respecto. Entón, aí ponse de manifesto tanto a falta de independencia como a falta de transparencia que houbo. Entón, aí, eu non sei que teñen o Partido Popular e o PSOE para impedir até en 4 ocasións no Parlamento de Galiza unha comisión de investigación a nivel político, respeto, que eu creo que é independente do tema xurídico, do que piden as familias, e eu creo que non hai nada que impida, non creo que haxa nada que impida que se poida constituir unha comisión de investigación no Parlamento galego ao respeito, porque vaya, eu creo que toda luz que se vote sobre o accidente... Toca ya Carla. A ver, yo creo que estamos hablando de... Primero, no me parece correcto a tratar este asunto desde el punto de vista partidista. Es decir, aquí yo la verdad es que mi opinión la estoy dando en función de unos hechos y no en función de un partido político. En segundo lugar, yo no creo... tú hablabas en algún momento, has dicho, las autoridades tienen que estar al lado de las víctimas. Yo en ningún momento he visto a ninguna autoridad de ningún tipo ni a ningún político atacar a las víctimas. O sea, es como no han estado... Perdona, déjame terminar. Vamos a ver, no mezclemos las cosas. Es decir, el Parlamento de Galicia, como cualquier edificio público, como el Congreso de los Diputados, como la Asamblea Nacional en París, como todo edificio de esas características, tiene unos reglamentos y unas normas. Y no se pueden saltar porque unas personas sean víctimas de algo o no. Es decir, solo faltaría. Es decir, las reglas y las normas se hacen para las víctimas de un crimen o de un asesinato o de maltratadas por violencia de género como para las que no lo son. Es decir, no podemos utilizar ese tipo de elementos. Ay, pobre, entonces sí que la dejo gritar y la dejo hacer ruido. No, por favor, porque eso sí que es una demagogia exageradísima. Entonces, pero es que me acabas de decir, no, es que los echaron del Parlamento de Galicia. Bueno, a ver, a cualquier persona, a cualquier grupo que entra en un parlamento a montar un escándalo y una bulla, se les echa, sea quienes sean. Y me parece que el reglamento se debe aplicar en cualquier caso, sean unos hooligans de un equipo de fútbol o sea un grupo de víctimas de cualquier cosa. Es decir, de cualquier cosa. Me parece que eso se tiene que dejar en claro. En segundo lugar, con respecto a las comisiones de lo que estás hablando de la Unión Europea, no es del todo así. Es decir, estás hablando de... Agencia Europea do Ferrocarril. Estás hablando de una entidad, pero la misma Comisión Europea y otras de sus agencias había avalado un informe anterior. Quiero decir con esto que de la misma manera que ha habido peritos que decían que sí, peritos que decían que no, en Europa, y ahora lo que me hace gracia es que muchas veces la Unión Europea nos sirve para atacarla y dejarla por los suelos porque se inmiscuye, porque es imparcial, y luego el otro día nos sirve para elevarla en categoría divina y decir que lo ha dicho la Unión Europea, entonces por lo tanto nada se discute. Pues esa misma comisión había avalado un informe anterior que decía precisamente que en este caso no había ninguna otra, avalaba los informes de los peritos que decían que era el exceso de velocidad la causa objetiva de ese accidente. Por lo tanto, tampoco hay una línea única de investigación, es decir, hay informes que se contradicen entre ellos y esos informes ambos están aprobados por esa agencia, con lo cual es contradictorio. Eu digo que o máximo órgano competencial a nivel ferroviario, que é a Axencia Europea do Ferrocarril, sacou as cores o Estado español, bueno, pois poñendo en riba da mesa a falta de independencia
bueno, pois da única investigación que houbo... después de haber aprobado el informe. Eu digo, che, do que Es teño no cuenten la coñecemento mitad de la ao redor historia. da Axencia Europea do Ferrocarril, sacoulle as Pero cores o es Estado igual, español e despois, María. por outro lado, dicindo que simplemente, pois eso, se acusara de algún xeito, se puxera de chivo expiatorio o maquinista sen afondar nas causas raíces do sinistro. E, bueno, ao final é todo o que apunta, non? Toda investigación dos suizos, porque senón non terían investigado o señor Cortabitarte, que foi quen decidiu pois non aplicar o sistema RTMS de freado automático do ferrocarril. Me parece moi ben que se este señor decidiu un sistema ou outro sistema, poda ter as corresponsabilidades que lle podan corresponder. Eso, aí estarán os peritos, decidirán se era adecuado ou se era adecuado. Porque se ese sistema era adecuado para entrar o tren a 70 km por hora, era adecuado. Non era adecuado, a lo mellor, para 190. Non sabemos se el outro a 190 era adecuado ou non era adecuado. Tamén nos lo terán que decir os peritos. Es que se por esa razón imos, podemos ir moito máis atrás hasta o momento en el que políticamente ou técnicamente se decide que en vez de ir dos maquinistas no tren, vaya un solo. Porque tamén poderíamos ir a esa causa. Por que va só un solo maquinista de responsable de un tren? Pois tampouco ten moito sentido ese momento no que os avións levan piloto e copiloto, por exemplo, non? Es decir, porque si mañana deciden, por razones de las que sean, que solo vaya un piloto, pues bueno, pues habrá también que pedir responsabilidades a quien decide que vaya un piloto. En este caso, en un momento determinado, aquí se decide que vaya un solo maquinista en este tipo de tren. En este y en todos, porque ahora va un solo maquinista. Un momento en que iban dos. Y non te conto cuando los trenes eran de carbón, que iban dos maquinistas e o tipo e o carboneiro. Iban tres. E eran las cabinas eran moito máis incómodas e máis terribles que las actuales. Es decir, si por aí vamos, teríamos que estudiar moito tipo de responsabilidades. Se debe deixar la vida de 200 ou 300 persoas que imos montado nun tren al abur dun solo individuo. Porque incluso nos autobuses de longa distancia se les obliga a que vayan dos choferes e va un tacómetro para ver a que velocidades se moven. Por que en un tren de alta velocidade va un solo maquinista? Vayamos tamén por aí, vayamos a buscar esas razones e investiguemos a ver hasta onde se chega con esa razón e que nos den las razones técnicas para que haya un solo e non dos, por poñer un exemplo, non? Vamos a ter que seguir avanzando, que senón quería solo pasar... No, Luis, perdona, remato. Por ese camiño, vamos a ver hasta onde chegan as responsabilidades, ou onde chegarían as responsabilidades deste terrible accidente. No, solo para rematar con este capítulo, a outra cuestión que xa tamén se falou de si é necesaria ou non, ou si unha comisión de investigación, e si é necesaria en Galicia, porque tanto o Partido Socialista como o Partido Popular pois din que en todo caso a competencia estatal e habría que facer en Madrid. Ramón, que non hai tempo que non falas. Eu penso que a comisión, desde logo, se a DIF é unha administradora de infraestructuras ferroviarias que depende do goberno central, a comisión terá que ser, digamos, en Madrid. O importante é que haxa comisión, se xa en Madrid, se xa en Compostela. O segundo tema importante é que haxa investigación de accidente. Como cumpre coa lei? É dicir, insisto unha vez máis, se pasa noutro ámbito un accidente, hai que investigalo. Nas empresas hai un coordinador. Nas empresas, por exemplo, que traballan e teñen responsabilidades de edificación, en obras, en xenería, o que sexa, hai un coordinador de seguridade e saúde. Pois esas responsabilidades que marca a Lei de Prevención de Riscos, que contempla, a súa vez, unha investigación, pois é o que hai que facer. Sen ánimo de politizar o asunto, simplemente leválo desde o punto de vista obxectivo. Esto es politizable, es decir, y que además no implica que non deba ser politizable, es decir, esto es un accidente en el que están implicados la sociedade, e a sociedade está regida por políticos, por tanto es politizable, que non es una politización partidaria ou partidista, es decir, sino es politizable, o sea, políticamente hai que ver... Pero eso xa digo eu cando insisto en que ten que haber responsabilidades humanas, polo factor humano, técnicas e políticas. Sí, por suposto. Non hai outra, é dicir, pero a investigación debe chegar ata o final.
Sí. María, ti crees que o Parlamento de Galicia ten competencias para facer unha investigación deste tipo? Sí, claro, a ver, eu acredito en que o Parlamento de Galiza non debe ser en ningún momento un Parlamento de segunda, eu acredito en que debe ter pois todas as responsabilidades e digamos as competencias que ten atribuídas, ninguén o está a inventar aquí, e de feito o regulamento do Hórreo pois pon de manifesto que os parlamentares e as parlamentares galegas que foron elixidos por todas e todos nós, pois teñen a capacidade de investigar calquera asunto de interese público. Iso non é algo que diga aquí nesta mesa María Ovelleiro, sino que é algo que di o propio regulamento da Cámara, si o lemos, non? Claro, Entón, desde ese punto de vista, eu obviamente concordo co que acaba de apuntar aquí Moncho, que é necesario investigar. Eu de verdade que non entendo desde o meu punto de vista, non, que tanto PP como PSOE se negasen até en 4 ocasións a crear esa comisión de investigación, pero vaya, respecto esa diferencia do que apuntaba Moncho, sí que creo que debe ser no Parlamento de Galiza, porque vaya, acredito que o Parlamento de Galiza é un parlamento de primeira, non? E o accidente pois foi aquí, a escasos kilómetros deste plato. Bueno, María, hai unha cuestión, non? E é que o nivel non é que sexa o Parlamento de Galicia sexa de primeira ou de segunda, senón que hai distintos niveles. De que serviría ou de que servirá? Que a mí me parece moi ben que se monten todas as comisións de investigación que sexan necesarias, pero de que sirve de que o Parlamento de Galicia chegue a unas determinadas conclusións cando non vai ter competencia políticamente falando dos responsables que dependen de Madrid. Pero esas conclusións podense trasladar a Madrid. Digo eu que non ten a ver unha cousa coa outra. En todo caso, creo que debería velar o Parlamento de Galicia para que esa comisión de investigación chegue a bo termo. Sí, exactamente. A ver, tenemos que rematar y falta Carla. No, yo insisto en lo que decía al principio. A mí me parece que aquí la comisión lo que importa es el proceso judicial que se ha abierto. Quiero decir, hay un accidente de estas características con muchísimos muertos y creo que hay que esperar la instrucción, la finalización de la instrucción y el juicio, si cabe esperar juicio. Las responsabilidades políticas en tal caso después, ¿no? Pero en este momento yo creo que no es conveniente mezclar ambas cosas, ¿no? Bueno, pois cambiamos de asunto e onte e hoxe pois seguiu sendo noticia importante os resultados económicos de Inditex do ano pasado. As cifras pois son mellores en todos os eidos, tanto en ventas como en beneficios, en creación de emprego. A empresa Inditex ten en todo o mundo 160.000 traballadores, en España tamén incrementou. Bueno, eu quería que me fixese unha valoración do que significa Inditex para Galicia. Calquera, a ver. Carla, a mí me parece que efectivamente los resultados son espectaculares, ya no solo que son buenos, que son absolutamente espectaculares, y cada vez que tenemos resultados como esto pensamos en que, bueno, pues que ya tocó techo, ¿no? Y escuchando ayer a Isla, pues decía que evidentemente todavía tenía mucho margen de crecimiento, y probablemente el margen de crecimiento venga por la venta online, ¿no? Que parece ser la mina de oro que todavía tiene el grupo Inditex, ¿no? Yo creo que el valor, además de la creación de empleo, que es espectacular, y de que la empresa haya optado por mantener su sede central en Galicia y en Arteixo en concreto, y yo creo que el valor fundamental para Galicia es, en primer lugar, la capacidad de crear empleo auxiliar, es decir, no solamente del propio grupo, sino que crea empleo alrededor, que creo que está en torno a 50.000 empleos anuales, ¿no? Cosa que es una auténtica barbaridad, ¿no? Muchísimo. Creo que la Xunta estimaba, o el BBVA en el último informe hablaba de que se iban a crear en Galicia en un año 20.000 empleos, ¿no? En su totalidad, en todos los sectores. Si pensamos que solo el grupo Inditex permite la creación de empleo de 50.000 empleos al año, pues efectivamente las dimensiones son de otra galaxia, ¿no? Y sobre todo el hecho de que alrededor de Inditex hay una red de proveedores, de empresas que han nacido, y además que muchas veces tienen como único cliente, como de manera exclusiva, Inditex, ¿no? Es decir, ha generado alrededor del grupo un nivel un tejido empresarial
independiente, que está generando no solamente trabajo, sino que está generando conocimiento, está desarrollando tecnologías, y eso me parece que es tremendamente enriquecedor para todo el tejido empresarial, ¿no? Yo creo que por ahí a lo mejor está el máximo valor que pueda tener el grupo Inditex, más allá, bueno, del simbólico de que sea pues una de las empresas más potentes del mundo en cuanto a facturación y creación de puestos de trabajo, ¿no? Moncho. Sí, eu creo que, vamos a ver, hai que tratar de que empresas como Inditex, que forman parte do tecido empresarial e económico galego, que non se deslocalicen e que sigan xerando riqueza e creando postos de emprego. É dicir, é moi importante, basta con visitar, eu tive a oportunidade de visitar as instalacións de Arteixo, e a verdade é que quedei absolutamente impresionado, primeiro, polo multinacional, no sentido de xente falando distintos idiomas, ali en Arteixo, postos de traballo que se crean xente de fora que ven a traballar aquí tamén, a rede de tendas, como se atende todo iso desde Arteixo, calquera incidencia que se produce nunha tenda é solucionada desde ali, nun mapamundi impresionante, teñen un centro de proceso de datos impresionante, é dicir, hai que preocuparse de que esas empresas sigan estando aquí, e digo Inditex, e digo Citroën PSA, que agora pois acaba de facer unha operación con Opel, e que é importante tamén que o centro de Vigo pois sexa outro pulmón económico para neste caso, para o sur de Galicia, non? Perozo. Vamos a ver, a mí, cando empezamos a falar desa cifra, eu mareome, porque eu, bueno, pois eso, xa, eu matemáticamente, pois cheguei, bueno, contar hasta 10, vaime indo medianamente ben. Ben, bromas apartes, eu creo que é importante Inditex, pero de todas formas, a mí me gustaría saber, aparte deses beneficios e tal, canto valor engadido queda de Inditex en Galicia, cal é esa realidade, porque sempre falamos de postos de traballo, de tal, cal é esa realidade deses postos de traballo que sempre se fala de cifras macro, entón, bueno, pois, estaría bien que alguna vez coñecéramos un informe exacto de lo que hai alrededor, non simplemente de lo que es Inditex como núcleo, sobre todo, eso, o sea, bueno, por exemplo, sabemos que la logística de Inditex está en Zaragoza, es decir, por que non está en Lavacolla? O por que non está en Peinador, o por que non está Sin embargo, o avión de Amancio Ortega está na Lavacolla. Sí, bien, sí, o avión, pero a logística non está. En fin, poderíamos empezar a falar de taxa, pero non se trata de eso. Temos que felicitarnos de ter esta tan importante empresa e que además este en boas mans e que siga funcionando e que siga crecendo. E eu estou de acordo con Moncho, non? O sea, que aí este Citroën, aunque non sexa nosa, que é francesa, por fin se recuperou Pescanova, o que Rodman siga producindo barcos, en fin, que é importante que teñamos unha industria potente, pero tamén hai que mirar esa pequena industria que sirve para que funcionen as outras, porque a pequena industria nos tiene machacado. E tamén me gustaría saber, que non o escoitei en ningún sitio, que debe estar en algún sitio escrito, pois xa saber, despois xa digo lo das contas, cantos cartos deixa Inditex de impostos en Galicia. Estaría moi ben. O que quería apuntar eu, non? Porque nos preguntaba antes Luís que supuña para Galiza, eu preguntaríame que suporía para Galiza Inditex se chega a poder pagar o imposto de sociedades neste país, non? Porque, a ver, a día de hoxe existen ao redor de 3.800 empresas que operan na Galiza ou que teñen a súa, bueno, pois o seu centro de produción aquí e que, obviamente, pois por non estar territorializado, pagan o imposto de sociedades en Madrid. Entón, bueno, pois hai estudos que apuntan a que Galiza podería obter uns 1.400 millóns de euros aproximadamente de as empresas galegas ou as empresas que ao final recollen recursos de aquí, como poden ser as eléctricas, que é algo moi paradigmático, non? Que ao final expolian o territorio, digamos... E pagan en Cataluña. Efectivamente, pagan en Cataluña, pagan en Madrid, etc. Sobre todo en Madrid polo efecto capitalidade. Entón, nese sentido, dis, bueno, pois terías aquí un potencial enorme, non? Pois para poder despois redistribuir eses alrededor de 1.400 millóns de euros
en favorecer, bueno, pois a creación de postos de traballo, maiores servizos María, eu falaba sociais, etcétera, etcétera. Queres dicir que Inditex non crea traballo en Galicia, eso estás dicindo. Eu non estou dicindo iso, Carla, eu estou dicindo que a maiores, se se territorializase aquí o imposto de sociedades, claro, o sea, que ao final poderíamos é unha recaudar... prerrogativa estatal, que eu saiba, non? Pero é que estou dicindo isto, ninguén me está mentindo. É Eu unha dixen, prerrogativa estatal, que eu No, e saiba, non? autonómica. Carla, Hai- claro. hai unha parte autonómica o importo de mínima. sociedades O non imposto está de sociedades transferido. Efectivamente, non está O imposto de sociedades- territorializado. Eu dixen, no hipotético caso, por eso falaba en condicional, Carla. Decía, O se sea, puidese vir para aquí... escenario, hai imos aclarar os conceptos. Ese escenario é un escenario de independencia. hipotético, bueno, eu digo de A ver, soberanía, de soberanía claro, para Galiza, si Galiza puidese é ter unha un competencia sistema que de non- financiamento propio. Falaba Eso supón de cambiar o sistema de estatuto. financiamento propio. Alén diso, despois, por outro lado, tamén me gustaría apuntar unha cuestión, e é que non hai moito, en decembro de 2016, o grupo dos Verdes ALE, na Unión Europea en Bruselas, apuntaba a unha ilusión de impostos por parte de Inditex a través do que eles chamaban unha enxeñaría, de algún xeito, un artificio de enxeñaría pois agresivo, non? A través de empresas subsidiarias que lle permitiron a Inditex eludir ao redor de 600 millóns de euros. Entón, é algo que eu creo que tamén o que habería que afondar. É unha denuncia non miña, Carla, antes de que fale, sino do grupo Os Verdes ALE en Bruselas. Entón, a marxe todo iso, de todos os postos de traballo que pode crear Inditex aquí, eu creo que ainda se podería facer moito máis en unha empresa que podería dar moito máis de sí, tendo en conta ademais que Amancio Ortega é das persoas máis ricas deste planeta, se non tivese deslocalizada, pois, tanta produción, tanta empresa, e obviamente, pois... si revertise máis deste país... Citroën paga en Francia. A mí non me paga en gustaría... Cuidado. E leva... que ademais- Ten unha sociedade que tributa con CIF galego e que ten o centro de produción de Vigo, ten un domicilio fiscal en Vigo. E tributa en Vigo. E tributa con un Pero CIF tamén- A36. Pero tamén tributa en Madrid, Moncho, con todo. Tamén... Co de sociedades, sí, porque non está Co de transferido, sociedade, que porque non Luis. está transferido, con todo. No caso de Citroën tamén hai algo importante a puntualizar, Pero que é todas a as cantidad de axudas empresas- públicas que recibe esa empresa. non? María, Que creo que imos aí tamén- aclarar os Inditex conceptos. non recibe Pero María, ayudas imos públicas. aclarar un pouquiño os conceptos. Teus impostos tamén son cotizados en Madrid, como ti di. É dicir, A ver, parte que son cotizados, Ya, como pero ben saberás, neste país e a outros gran en parte Madrid. da declaración da renda va para o Estado, é dicir, ti falas como si houbera empresas que non cotizaran en Madrid. creo que A ver, aquí o todas as importante- empresas, o importante todas as é empresas, donde os este- impostos son nacionais. O importante aquí é onde estea o domicilio fiscal, para que non se produza a deslocalización. é a sede, é a Inditex sede de ten a traballo. súa sede principal en Arteixo, ten o seu domicilio fiscal en Arteixo. E é unha empresa galega. A mí É o unha que me empresa chama, profundamente, sobre todo vinindo de ti, do feito que é evidente que ti estás por unha protección máxima, non, do benestar para os galegos e para o país, para Galicia, me chama profundamente a En atención. concepto de solidariedade, digamos, non? Porque ao final, pero pois, me temos chama as pensións máis baixas, pero os salarios máis baixos... pero me chama profundamente a atención que critiques, ¿no? O ese discurso crítico con respecto á empresa que probablemente máis cartos dá Non critiquei, a Galicia. dixen, nun hipotético caso No, é que curioso, tivésemos as pero é curioso competencias que de defendamos, Facenda. é curioso, a min pareceme contradictorio, é dicir, que defendamos a Galicia como esa comunidade autónoma rica, próspera, e por outra banda critiquemos, espera, e por outra banda critiquemos a empresa que máis riqueza pode Pero, estar Carla, producindo si aquí. non estamos criticando, Bueno, vamos a ver. no, María está criticando. No, María está diciendo María que va de impostos. María dice que va de impostos. está falando de hipótesis. Que non crea traballo. eu Estaba falando da necesidade de Como que reivindicar no? para Eso aquí non é criticar. Estaba falando... Fala do modelo hipotético. No Claro, no caso caso de que tivésemos competencias en materia de Facenda, que é o que eu defendo desde a miña humilde Pero que opinión. ti tenemos- queres como- nacionalizar Inditex, ¿no? Como Euskadi unha facenda foral. Efectivamente, como sí. temos Euskadi o modelo de concerto económico, concerto. digamos. Bueno, Bueno, vamos estaba a- simplemente vamos poñendo a iso pasar- sobre a Simplemente mesa, estaba- Carlos. Vamos a pasar do Pero con unha terreo, opinión legítima, vamos a pasar do como a terreo, súa. vamos a pasar do terreo. Que eu simplemente A ver, decía que me vamos- gustaría saber canto era Perozo, o valor engadido Perozo. que quedaba en Galicia. Vamos, non? Que di máis bolsa. vamos a Empresa ver, galega, bueno, empresa vamos a pasar do terreo económico, ainda que tamén é político, porque todo está unido, o puramente político,
porque en dous partidos, bueno, estes días houve movimentos no BNG, que Xavier Vence, o antigo portavoz, o anterior portavoz anterior a Pontón, pois deixou a formación por carta, e, bueno, eu quería ver, e en vísperas dunha asamblea importante que pretende ser ou vai ser de refundación do BNG, non? Con Ana Pontón ao frente. Rapidamente, valorade esta marcha de Xavier Vence, un pouco era probablemente esperada. Eu creo que foi, vamos a ver, eu creo que hai que diferenciar un Xavier Vence como economista, que ten unha sólida formación, e un Xavier Vence político que nunca tivo os seus bons momentos no BNG, precisamente por ser esta organización, digamos, estar controlada polo UPG. Entón, Xavier Vence, como voceiro nacional, nunca foi capaz de ter a súa voz propia porque non se permitiu. E agora, o que se chama, desde algúns puntos de vista, refundación, eu creo que é unha reafirmación de que a UPG vai seguir sendo o grupo político predominante no BNG. É dicir, en todo caso, sería refundación si houvese un cambio, pero é que sigue sendo o mesmo de sempre. Perozo. No, eu creo que Vence non tivo sitio no BNG. É dicir, Vence tiña un proxecto político que non coallou nunca en ningún momento. É dicir, veíase sempre como unha persona ou como un político subsidiario de non se sabía que en moitos casos, non? O sea, é dicir, non conseguiu ter a personalidade suficiente como para impoñerse dentro do partido, ni siquiera para trascender fora a ciudadanía. É dicir, é normal, hombre, non normal que se marche e tal, pero que deixe a militancia, non? Pero bueno, eso é unha cuestión personal de querer seguir sendo militante de base ou non estar cómodo ni siquiera como militante de base. É un máis, non? É dicir, foise Beiras, foise... Sí, é normal que se marche. Moita xente. Pero eu pregunto, e a ver se María ¿no? pode contestar, se é unha cuestión máis de fondo ou estratégica, o feito de que Vence quería outras alianzas, non? Parece ser. Efectivamente, bueno, a ver, eu, desde a miña humilde opinión, eu a Vence pois coñezo no trato, é unha persoa a que admiro e respeto moitísimo, sí, excelente, como economista, ademais, efectivamente, creo que do mellor que temos neste país, pero vaya, con independencia diso e de que lle teño moito aprezo, pois non vexo concibible, non? Como o que era te hai, digamos, uns meses prácticamente portavoz nacional, pois a día de hoxe decida deixar a organización, vaya, en base pois a un criterio propio, non? Que obviamente é lexítimo, que eu creo que calquera portavoz de calquera formación política teña a súa propia opinión, pero en tanto esa persoa, digamos, que ostenta o cargo de máxima representación dunha formación política, ten tamén pois que ser de algún xeito permeable ou ten que respectar, digamos, o que o conxunto da militancia decide nunha asamblea, como foi neste caso na Asamblea do BNG do ano pasado, a respeito do que para el, segundo o que ele apunta, que sería o motivo que o levase a abandonar o BNG, non? Que tería a ver coa integración do BNG dentro da Marea. El, antes de ter lugar as eleccións galegas, pois apuntaba que o futuro do BNG, digamos, que pasaba por esa integración coas mareas. Esa tese pois non tivo éxito na Asamblea Nacional do BNG do ano pasado. En cambio, vaya, el teimou nesa integración, dicía que de non integrarse o BNG, pois que en ningún caso conseguiría representación no Parlamento, chegaba a apuntar de conseguir que conseguiría un par de parlamentarios, pero nunca conseguiría grupo propio, e vaya, vimos como ao final o BNG resistiu, conseguiu grupo propio no Parlamento de Galiza, e ele, en cambio, pois digamos que en ningún momento pois aceptou que o seu diagnóstico de algún xeito era equivocado, porque pois ao final vimos como eso non tal. Claro, e despois, por outro lado, eso por unha banda, respecto do que preguntabas, e por outra banda, pois el di que non acredita, digamos, no frontismo, e a min é algo que me resulta un poquinho paradoxal, porque por un lado di non acreditar no frontismo, non? Porque el di que o BNG debería ser un partido como un partido sistémico, un partido, digamos, a maneira tradicional, cando é un partido, cando o BNG é unha formación política da que forman parte distintos colectivos e incluso persoas independentes que non están afiliadas a ningunha das correntes,
En cambio, con independencia diso, despois vemos que Vence estaría disposto a integrarse na Marea, o BNG a integrarse na Marea, cando na Marea sí que hai unha serie de distintas correntes, non? Entón, a min sí que eses niveis é o que me choca un poquinho a atención, é dicir, frontismo para o BNG non, pero frontismo para en Marea sí. Pero vaya, con independencia diso sí que non... Creo que non foi acertado o momento. Que probablemente a lectura, brevemente, moi brevemente, a mí pareceme que probablemente a lectura que fai Vence da situación do BNG é a lectura que moitos facemos, é dicir, que de frontismo xa queda ben pouco, non? É dicir, casi todos marcharon. ¿No? E, polo tanto, que queda? Queda a UPG, fundamentalmente, queda o Movemento Galego Socialismo, queda a Fronte Obreira Galega, queda a UPG, e despois eu creo que o maior éxito, eu creo que ten o BNG é a cantidade de militancia que ten, que eu creo que a maior parte da militancia non está adscrita a ninguna das tres correntes, ¿no? Los propios, a lo mejor no lo dirán en público, pero si tú hablas con cualquier miembro... Eu digo en base a miña experiencia como xornalista. Perfecto, pero bueno, yo a la gente del bloque nacionalista que conozco y que me tomo un café y hablo con ellos, lo que dicen todos es, este es un partido donde la formación hegemónica y la que decide y manda es la UPG. Es decir, querer esconderlo, pues bueno, pues es legítimo, pero todo el mundo sabe perfectamente que es la fuerza hegemónica y la que decide. Y las últimas, perdón, y termino, y los últimos movimientos que ha habido, las últimas asambleas, han ido efectivamente limpiando de gente que no estaba en esa línea política. Y este es un caso más, es decir, Vence no estaba en esa línea política. A Vence non se lle limpou, sino que decidiu marchar que eu creo que utilizo la expresión. Unha mala noticia para o BNG, se va porque a non hai marcha sitio de para persoas, él, ¿no? Se va non porque creo non hai que non sitio. haxa sitio, que pasa que no momento en que as bases non refrendan a túa opinión, si ti non accedes a ser permeable o que decide a maioría, pois o típico de collo a pelota e marcho porque non me gusta como vai o partido, pois oye, pero con independencia diso... A pelota queda, que a teñen os Bueno, outros. El vaise porque a pelota non lle chega. Non pode ser. Non lle pasa a pelota. A ver, que estamos a piques de acabarse noso tempo e quería tamén, ainda que sea moi brevemente, que me faledes da situación. Iba a dividir isto en PSOE galego, PSOE estatal, pero o mezclo todo xunto e facédeme tamén unha valoración de como está o Partido Socialista no seu conxunto neste momento. Pero tú que sabes máis como están por aí as cosas. Eu vexo que está nun impasse... Pero dijo que no había ido a Ourense. No fui. Bueno, eso convén... Tampouco vou ir a Madrid. Convén aclaralo, sí, convén aclaralo. No, simplemente eu creo que o partido está buscando camiño. Está buscando camiño, sexa con tres líderes en discusión, ou al final quede una o outro, ¿no? Eu creo que la confrontación va a estar entre Pedro Sánchez e Susana, e non hai máis, e aí veremos quen gana. Sempre se din que en moitos casos que fulano está con el aparato que tal, pero en este caso eu creo que non podemos falar ni siquiera de aparato, o sea, podemos que falar de moitos aparatos. María. Sí, bueno, pois vexo claramente, non? Como nos últimos tempos as bases, ou eso é o que se nos transmite desde os medios de comunicación, vemos como un PSOE dividido, por un lado as bases apoiando a Pedro Sánchez e por outro lado, pois a estrutura orgánica do partido, digamos, a parte dirixente, como apoia de algún xeito a Susana, non? E o que máis chamou a atención dos últimos días foi ese anuncio do anuncio de Susana, que penso que puido vir un pouquiño pois impulsado pola presión que debeu facer pois a parte dirixente despois de ver o éxito, entre comiñas, que tivo Pedro Sánchez pois nos últimos actos públicos con militancia, non? No que parece que se veu de algún xeito refrendado, e vemos que, bueno, esta é a situación a nivel estatal, e a situación en Galiza, pois un pouquiño de impás, sen xestor agora mismo, e semella que con algún nome xa acordado entre as distintas frontes, porque foi moi sintomático, polo menos digo a respecto do que eu concibín das últimas informacións, o posicionamento de Abel Caballero. Vimos hai uns meses como se posicionaba directamente con Carmela Silva, non? Apostaba por ela como
como digamos, cabeza do PSDG, en cambio nos últimos días, nas últimas semanas, descafeinou un poquinho ese discurso para non postularse desa maneira, como dando a entender que había pois, algún nome acordado entre as distintas partes, é algo que aínda non coñecemos. Carla, rápidamente. Muy rápidamente, no, ayer yo, la verdad es que viendo a Pedro Sánchez en la televisión en Ourense, pues me preguntaba para quién trabaja, ¿no? ¿Para quién trabaja Pedro Sánchez? ¿No? Si trabaja realmente para el Partido Socialista o trabaja, no sé, para Pablo Iglesias a lo mejor, ¿no? Es decir, no, porque realmente yo creo que el discurso que tenía ayer, ¿no? Decía, si gano, quiero lealtad, ¿no? Es decir, vamos a ver, un dirigente político que pretende ser secretario general de un partido de la dimensión y de la historia del Partido Socialista, creo yo que lo que tiene que hacer es prometer, ofrecer más que pedir, ofrecer en todo caso integración a todo ese partido y ofrecer cohesión a ese partido, no pedir lealtades, ¿no? Porque eso ya está anunciando lo que va a pasar. Si llega a ganar él, cortamos cabeza y Susana va rodando, ¿no? por el ruedo. Es decir, a mí me parece que realmente le está haciendo poco favor al Partido Socialista en este momento, cuando lo que necesita es un liderazgo consensual y de cohesión, y no un liderazgo rupturista como el que está planteando, ¿no? Independientemente de lo que de las consecuencias que pueda tener, que evidentemente anuncia un pacto con Podemos, y eso pues a lo mejor nos lleva a elecciones pronto. Sí. Moncho, no, eu queria che pedir que, como ti fas a veces pronósticos e casi sempre acertas, a ver que vai a ganar. Isto posme unha cosa difícil, porque digo, eu creo que o mellor para o Partido Socialista sería que desapareceran os tres candidatos e que emerxera un novo líder. Creo que sería o mellor. Que vai ganar? Non, pois, sinceramente, nesta ocasión non me atrevo a facer ningún pronóstico, porque con esta fragmentación que se está producindo no partido, pero unha fragmentación tamén que existe en España, na esquerda en xeral, pois Mariano Rajoy está encantado. Está encantado. E en Galicia, Feijóo e o Partido Popular están encantados. É dicir, a esquerda nacionalista debatindo sobre as distintas sensibilidades. O Partido Socialista está como está. É dicir, sociolóxicamente, só hai unha alternativa, por exemplo, en Galicia, que é un pacto entre nacionalistas e socialistas, ou hai un goberno do Partido Popular. Pero, mentras a esquerda siga mirándose mirando o seu en Vigo e falando de sensibilidades e asamblearismos e demais, mal vamos. Ben, pois, tiñamos que haber falado de Holanda, pero non nos deu tempo. A ver se na próxima semana pois, a actualidade nos permite abordar máis asuntos. Agradezco aos 4 colegas, compañeros todos xornalistas, a María, a Moncho, a Perozo e a Carla, que estuvesen hoxe connosco, e a todos vostedes por seguirnos un día máis.